Este poema narra a historia, unha historia, que aconteceu o 8 de marzo entre a vila de Marín e a cidade de Pontevedra. E o que narra, e aquí vos lo recitaremos. Vais apagando o inverno. Apagando o inverno, no que sentir ficaba na Andrómeda. Novos tempos que exhortan mudar a pel. Novos tempos que empurran o abismo dun mar de augas descoñecidas. A incerteza de que o acto final sexa unha marea de sal derramada sobre a ferida. A incerteza do resucitado. Pegadas circulares que negan e afirman. Pegadas circulares que comezan e rematan no mesmo punto de inicio. Asoma teu corpo coa illa de tanto como onde non terde. Asoma a roseira da que temos espiñas. Sen ti sabelo, admiras a expresión corporal das miñas dúbidas. Sen ti sabelo, desexo que se abra o ceo. Intercambiamos suciedad, intercambiamos enerxías na cada vez máis curta nosanía. Chegamos a nós, chegamos a facer dos dous un único ser. Camiñamos cara ao descoñecido, camiñamos cara ao definitivo. Sucamos sensacións, sucamos as nosas mans. Atardece na Ponte Vella, atardece no corazón da rebelión de Clara Zetkin. É a hora de sermos, é a hora de sentírmonos unha vez máis. Co manto de estrelas dando a hora, co manto de estrelas en riba das abas. O mundo párase ao tempo que nos sentimos, o mundo párase ao tempo que as brasas queiman os derradeiros segundos do día. Miradas compenetrantes que confesan un novo sentir, miradas compenetrantes ás que se lle fai imposible mentir. A incapacidade de disimular, a incapacidade de fuxir do invasor. A necesidade de espiro interior brota nas pupilas, a necesidade de fluir polo curso fluvial dun río antonte inerte. Aceptar que te amo. Aceptar que te amo. Verbalizar o latexo. Verbalizar o futuro. A rebelión de Clara Zetkin deixa unha mácula nas veas. A rebelión de Clara Zetkin será todos os días das nosas vidas. Xa somos, xa estamos, a nosa revolución.